principais partícipes da editorial Galaxia, da que tamén foi director xunto con Ramón Piñeiro López. E tamén foi un dos principais partícipes na revista Orial, nos seus primeiros 100 números. A seguinte actuación ven da man do alumnado de Quinto B, que crearon un rap titulado Somos Quinto B, que estamos seguros de que nos sorprenderán. ¡Adiante!